deportivas que aí tendes. Aí tendes a foto do ano pasado, non sei se alguno repite a edición, supoño que non, pero este ano a expedición conta cun total de 101 persoas, temos unha baixa de última hora, nas que estades pois, os deportistas, adestradores técnicos, o coordinador de que levedes o DNI, a tarxeta sanitaria, se pode ser pois, a tarxeta europea mellor, a autorización paterna, que prácticamente a temos todos, e roupa de viaxe cómoda, tanto para a práctica de persoas, tanto atletas como staff, técnicos e voluntarios que participen nas actividades organizadas. Por lo tanto, que en principio neste sentido podedes estar tranquilos porque estamos asegurados e tamén teñen un concerto cos centros sanitarios de Matosiños, por lo que non haberá ningún problema. Igualmente levamos o apoio de José Manuel Pazos, que tamén estará en todo momento pois desprazándose polas diferentes instalacións. Importante que levedes a roupa de... Vamos a recordar simplemente para que tamén nos poñades en situación. É importante que levedes a roupa o primeiro día, porque o mesmo día pola tarde o desfile inaugural. En concreto, o ano pasado, ou bueno, no 2009 en Coruña, foi un espectáculo de comediáns. Este ano, pois, hará unha variación algo diferente, non? Pero, basicamente, todos nos desplazamos desde o lugar da Cámara de Matosiños. En este caso, o ano anterior foi hasta a Praza de María Pita, e ali, pois, xeralmente fan un espectáculo de inauguración do Xogos de Xadrez. Vale? Daí a importancia que levedes pois, a roupa, pois, a posta, para ir todos uniformados. O alosamento farase por modalidades deportivas, tamén para os pais, creo que volo entregamos na carta que levaron os vosos nenos, por se alguén ten calqueira dúbida. E, finalmente, o quedará eliminado, por lo tanto, todos os deportes colectivos pois, estarán todos os días da competición en Matosiños. En liñas xerais, para os que non coñecen a competición do EISO, cada deporte se organizará ou se desenvolverá nunha das diferentes instalacións de Matosiños. Xa temos os sorteos, que creo que tamén teñes coñecemento deles. Se clasificarán os dous primeiros para a seguinte fase. En concreto, en fútbol 7, o grupo no que estades son con Guimaraes Maceda dos Cabaleiros. En balonmán, Peñafiel, Coruña e Vilanova de Gaia. En baloncesto, Barcelos e Lugo. Baloncesto masculino, Viana do Castelo e Sarri.